Mariñeiros, nos para Mariñeiros, nos para Mariñeiros. Para Mariñeiros, nos para Mariñeiros, nos para Mariñeiros. Para Mariñeiros, nos para Mariñeiros, nos para Mariñeiros. Para Mariñeiros nós. Pinto, ou moito me equivoco, ou ti tens que estar reñido con Coviña, senón nos explica que non este aquí contigo, eh? Equivocaste completamente. Hoxe dou o día libre, mentre el vai facer nasas na caseta. É esa novedad? Que o armador traballa mentre o mariñeiro está na taberna? Nunca tal oi. A min tamén me extrañou algo, porque se non pasa nin en Camboya. Pero Cobia é un bon empresario. Sí, os dous novosos sodes moi vos. Sobre todo o de marear sen terra. Ai, Carmiño, polo que se ve, non sabes que no mundo enteiro, no único sitio que se marean os mariñeiros, é en terra. Sobre todo os que teñen cartos. Pois imagínate o vos que ainda podemos chegar a ser eu máis Cobia. Por certo, vou veciar os tanques para volver a anchelos. Carmen, marchou Pinto. Pois pongo o sol e sombra rápido. Coño, socio. Que leves aí? Que andas facendo as agochades? Eu? Nada. Nasas? Dixetes que ibas facer nasas pa que sete. E fotos virar o aparello ti solo. Non é o que pense. Pois non será. Pero estou pensando en torarte pa carnade. Querer engañarme a mí. Déixame explicarche. A mellor explicación é que cerre a boca se nunca es que che vecíe de dentes. Trae pa aquí. Querer vender o peixe sin darme a miña parte. Xa che iba a dar, pero... Pero cala a boca. Ahora non hai fallo. Queda confiscado. E vou ir eu a Rule vendelo. Mañán empezo o puente. E cos turistas que van vir, seguro que os do restaurante Percebe Dourado pajan un dineral. Eses non cho van a comprar. Pois este peixe é de primeira división, eh? Bo peixe, sí, señor. E os de Percebe Dourado son os que máis pagan. Non o van comprar. A ti non quedas mala imagen. Pa vender ainda hai que saber e ter presentación, ó. Veña, imos de ir pa Rule que vai empezar a subasta. Eu espero che na taberna. Millor, Cobi. Canto máis longe esteas do peixe, moito mellor. Non se lle vai a pejar o cheiro. E de paso que vas pa taberna, pídome un sol e sombra de luz que eu logo vou. Que isto vai na primeira poxa. Seguro. A ver, compre este peixinho fresco que non come máis fresco, rei. Viviño coleando e ainda está saltando. Está tan fresco que solamente lle falta falar. Veña que o levan. Alto. Joa. Chejar encher. Encher vou te encher a ti de hostias. Así que non come máis fresco o rei. Como que estaba na nevera do noso coche, saltar non saltou que o roubastes ti. Pa a próxima, quítalle o ti que te cambia a caixa. Ainda que non creo que che queden janas. Donde vai ese desgraciado? Pedí un sol e sombra de luz, bebí dun trajo e marchou. Dis que tiña os cacheros ao lume. Merendar cacheros non é moi común. Ai, por cierto, dixo co sol e sombra que pajabas ti, eh? Que tal na Rula? Xa marchas? Marcho, que eu tamén merendo cachelos. Para mariñeiros, nós. Aquí tes, Pinto. Menudo negocio dos velorios, eh? Estou pensando en independizarme de Paco. Carmiña, se lle faz caso a un amigo, eu aconsello-che que sigas como estás. Pa que te vas independizar? Que siga pagando os impuestos do local, Paco. Total, Paco anda polo mundo adiante non se entera de nada. El está en Madrid. Entérase do que eu lle conto. Díxenlle. Que dai, que has unha boca menos a comer. Ele é de justos finos. Pareceme que non se acorda de cando chegou aquí. Unha man diante e outra detrás. Menudos fumes e gasta. Non sei o que siga fumando.
Nós sí que fazemos pola cultura. É a escola, todos os dias. Por certo, falta muito para que me toque a mim. Cobi, tens da empresa, temos moralidade. Isso é para quem cumpre os requisitos. Esta semana, toca-lhe a Ramiro Vigilante. É para a próxima, a Ramiro do Cupom. É para a outra, a Ramiro, o maiordomo dos Três Castillos. Se não estás contento, xa sabes. Sona-te de algo isso. E cando queiras marchar, eita a porta para o teu sitio, hai mil. A Aurelio sempre lle levou a ideia a ver o seu próprio velório. E está moi ilusionado. Eu dixe, no caso do que vos quixerades, un aprendiz ten que estar en todo. Pois invita unha copa e déixate de queixar. Formar parte da plantilla desta empresa tan floreciente xa é tesouro abondo. E para que vexas que non somos tan malos, se queres podes chamar a teu amigo íntimo, Don Benedito Cura, e dixe que se quere pode formar parte desta gran empresa cultural. Carme, que estás dicindo? Traer un cura para aquí para dentro dá tan mala suerte como metelo na chalana, eh? É por riba pajarlle. Pajarlle? Quen dixo pajarlle? Cobi, te dille que o ateísmo está ganando adeptos en Cormariñas. É que ven máis xente aquí que Pelegrinos a Compostela. Que el é o último bastión do cristianismo no confín do mundo. A Costa da Morte, cuna de Reconquista. Cuna, dixestes, Carme. A Costa da Morte, cuna de Reconquista. Ou cu ou cona. Foderon-nos ben fudidos. Pero dille que por un módico precio pode dar as últimas bendicións ao difunto. Centos de personas, que dixo centos, miles de personas, van ver a gran labor do pastor cuidando das ovellas hasta o último momento. Jova! E seguramente lle facerá falta un monaguillo. Jefes, é compatible o posto de aprendiz co do monaguillo? Cobi, por un módico precio, convalido cheo as dúas licencias. Pinto, acórdate ao 50%, eh? Non vai fallo. Para mariñeros, nós. As xornadas culturales de Voseo foron un éxito, eh? Fanse todos os anos igual? Igual non, Carmiña. Este ano anunciaba este os asaltos. Elevaba os números estampados na camiseta. É que? Unha muller máis anunciando os asaltos máis, e logo os outros anos como era? Más barato. Levamos anunciando Leóncia desde o ano 39 gratis. Ai, crisis, Cobi. E ti non te queixes que bichaste o terceiro asalto? Tamén ter que pagar por saber en que asalto vou non é normal, eh? Normal non é que queiras ver os números da dianteira da miña camiseta gratis. É unha obra de arte, non son ninguna muller objeto. Quen queira ver, que pague. E ti, pa que querías saber en que asalto ibas? A ti dábeche igual, total tiñas que estar ali o mismo. E non vai ser todo o negocio pa o jefe, poñendo o espectáculo. É que espectáculo? Había máis xente mirando por saber en que asalto íbamos que por combate. Normal. E iso foi o que te safou con Ramiro. Nun descuido que tuvo mentres miraba pa Carmiña, aplicátrolle o cloroformo. Non seas falso, eh? E non te pases. Iso é mentira. Lavasteisme ti mismo. Ten razón, oh, ten razón. Pero o certo é que ganaste o combate. 100 eurazos. A mí tocaronme 2 euros. O meu representante ten moitos gastos. Representante, asesor, promotor, entrenador, psicoanalista, médico. E sí, teño moitos gastos. Castoallas que hai que tirar nos combates preparatorios. Xa non dá pa gastos, a non ser que viviramos en Portugal. Pois po ano que ven, vas a jarrear ti. Eu vou a ser o teu entrenador. A jarrear, chámeche, como nas cavernas. A jarrear, dis. Voseo, Cobi, palabras maiores. Un deporte con regras estritas. Un deporte de caballeros. É de cabalos. Mira que justo andar a hostias. Nada, colgo os guantes. Pois será o único que estás colgando. Os guantes. Non tens que ganalo o título, Cobi. Tens que defendelo. E vas escapar correndo? Non. Así me gusta. Non. Porque non podo escapar de onde non estou. Cóllelo. Eu sí. Para quen non lle van coller os dentes na boca, é a ti. Tens un contrato, e iso é sagrado. É donde firmei. Ti non dis que non sei escribir. Alojo, sabes? O contrato foi verbal, Cobi. E houve bons testigos.
fui no cementerio. Pero ti crees en Dios, non, Cobi? E Dios e con ti está en todos os sitios, non? En todos os sitios menos en ti. E ti, como estabas ali, el non estaba ali. Moi ben. Ríndome. E tiraba a toalla se a tuvera, o que pasa que as gastei todas. Pois xa que non és meu amigo, Cobi, inmediatamente pasas a ser meu enemigo. Dios nos colla confesados, fa. Vou entrenar ao aspirante para que se faja co título que conseguín que ganaras. Marcial, ese que ti non trajes. Ese chaval é un triunfador. Trije de Majadascar. Ja! Jatiño das Isarjas. Tás acabado. Paso a Marcial o San Martillo. Pois vai a nombre. Eso que é? O nombre dun peixe. San Martiño, o que vos vai matar a todos como a porquiños. Vou facer dele urtain de Cormeriñas. Pois a paja é vámonos. A Marcial. Jano lleu cun brazo amarrado. E na outra man que teño libre, unha copa de sol e sombra. Non ten ni media hostia. Non ten, pero vai ter. Marcial, novo campeón do mundo da Sociedade Ballenera Mundial. Da man do entrenador varias veces campeón do mundo. Pinto, iso sí que non, che. Eu que son o teu socio, o teu amigo, o teu irmán. Vas a permitir que o enemigo número un da túa sangre, sea campeón do mundo. Veña, pero desta vez ao 50%. Ves do entrenador. 50%, dis? Mira, con Marcial iba ir como a contigo, ao 98%. Pero se me teño que cambiar, xa non vai ser ao 98. Vou ir ao 99. Marcial San Martiño, porcos matará, pero tigres non. É de Madagascar, menos ainda. Cobi, vai tranquilo, que eu penso que o único que te podría ganar a ti sería Sandokan. Ese é moi mal mariñeiro para chegar aquí a vela. Ademais, calquera tonto sabe que é moito máis bravo o trigre de Majadascar co de Malasia. Ai, sí. Para mariñeiros, non. Mira que pescar de mariñeiros. Generosa, está aquí o teu home. Pois. Geni, cariño, xa estou aquí. Como me volvas a chamar Geni en público, arranco xa a cabeza do seu sitio. Estas son horas de traer as patacas. Como as querías da Horta dos Loureiros, que son as mellores pa tortilla, fun ali a pañalas. E son 3 kilómetros de camiño de carro ir e 3 kilómetros vir. E cosa colombo. Pois veña, pasa pa cociña e ponte a pelalas, que levo retraso. Pero é que eu quería ver o partido. Pero ti estánche sobrando os dentes na boca. Ti é xordo. O partido vou non xojar eu. Pero patadas ca túas pelotas. Veña, e caladiño. ¡Eleva as patacas, coño! Que carme. Despois falades de igualdad. Sácate ti para poñerme eu. Eso sí que é sempre igual. Pinto, algúns homens hanos que amarrar en corto, que despois logo bravean. É generosa, non lle falta razón, que vai con retraso para a tortilla. As parexas están para apoyarse. Co bastón de apoyarse é con que lle dá generoso home. Porque di que ten a man escordada de tanto zouparlle. Pois iso tampouco está ben. Vos co tempo que anduaste xuntos e ainda nunca vos vin andar a la potes. Non te confundas. Nós non somos parexa, eh? Nós somos socios, amigos, irmáns. Parexa son os da Guardia Civil. E se non anduven a la potes con el Carme, foi simplemente porque non quero manchar as miñas más de esterco. E a saber os dous karate, non podemos enfrentarnos. Lei china. Japonesa, Cobi. Pero Carme ten razón. As parexas están para apoyarse e traballar xuntos. Eu, mas la miña Carmucha... Carmucha de túa, tuvo pouco. E se marchou, foi por non esganar. 7 veces o quiso esganar. E desde aquela acostumbrouse a dormir sempre co collarín posto. Non era por medo, Cobi. Era porque Carmucha tiña as mans frías, frías, frías como a lama. Normal. Siempre tiñas ou facendo cemento, ou levantando balados, ou apañando berberechos. Pinto, os traballos están para compartir. Eu estaba todo o día no mar. No bar! É que máis dá. No bar, no mar. É o mismo.
Decir mentiras rodeado do líquido elemento. Ai, iso sí. Vos sí que sodes vos elementos. Pois comigo ibades mal, eh? A mí gustamos homes con iniciativa, traballadores e cariñosos como a de Generosa. Cobi, estou pensando que as galiñas que teño no galiñeiro da Talae, as que comen percebe camarón, poñen uns ovos cojonudos pa facer a tortilla. Así que xa estás indo buscar un par de dúcias e vaite rápido e volve rápido, que tens que metelos. E ti que vas facer? Eu. Eu teño que probar a tortilla por ver se está ben de sal. Que home. Para mariñeros, nós. Estou cansado de tanta cultura. Pa mí é como o veneno. Mátame. Non estou eu tan seguro de que así está tal menciña, Cobi. Ti non morres ni matándote. Primeiro você, despois a regata de barcos de lata e da Giralda. Por que non fan un campeonato de beber sol e sombra? É ti que marche dá. Total, non o ibas ganar igual. Que pa eso xa hai un campeón absoluto e invencible. Un servidor. Pois non debe servir máis que pa iso. Porque ti dos eventos culturales que organiza Paco, en pouco participas. Ai, non, Cobi. Eu son o teu entrenador. Eu estou detrás de ti en todo. Se ti estás, eu estou. Como vou deixar unha estacada ao meu socio, ao meu amigo, ao meu irmán? Na estacada non sei, pero estacazos le ve abondos. E se estás comigo, non quero que me apuntes a ningún evento cultural. Coño, Cobi, precisamente agora vais abrir a inscripción para Cormariñán do ano. Eu pensei en ti. Eu? E que fixe? Esa pa grandes empresarios, políticos e cociñeiros. Pois sí, que listo és. E todo eso xunto, telo ti soliño, Cobi. Eu? Ti. Ser empresario é como a mentira. Esas cousas non son ni grandes ni pequenas. Ou se é, ou non se é. E ti, empresario, el. Político tamén. Que és amigo do concejal, o mar do reportero ese do berradoricido. E cociñeiro, que che vou dicir? Sei no eu, e sabe o todo mundo. Eso si, ó, fago un cachelo sin agua de mar, que non os come máis vos o rei. Pois vamos presentar a candidatura avalada por tres persoas insignes de aquí de Cormariñas. Un ser eu mismo. O outro vai ser Ramiro e o terceiro pensei en Aurelio. Jova, Cormariñán do ano. E poñeránlle o meu nome a unha calle, claro. Seguramente. A máis indicada é o Pozo das Tormentas da Depuradora. Pero, que deixo o consuelo, que enriba é onde se fai a festa. E facerán unha estatua. Da estatua non te preocupes que xa fago o mismo. Pouca areia de plaa, uns poucos xeixos de ribeira, algo de cemento de algunha obra. Non hai fallo. E se a estatua fora montada a cabalo, sería hostia. Cobi, vai-te olvidando disso. Porque xa sabes que as estatuas son para estar á vista de xente. É un burro montado nun cabalo fai moi mal efecto diante dos nenos. Con levar un sombreiro, inda se conocía quen era quen. Mi padre me lo decía, e yo tamén lo considero, que el que non tiene cabeza, para que quere un sombrero? E ademais, Cobi, vende burros, leva un sombreiro. Olvídate do sombreiro. E ahora hai que apuntarse. Arría 200 euros. 200 euros? Pois parece che mabondo por unha calla, mas por unha estatua. Algún ten que ser ben rico para tirar así cos cartos, ó. Pero sempre me levou a idea a ser Cormariñán do ano. Toma os 200 euros. É que non se dixo. E ti, queixándote da cultura. Cobi, xa ves que a cultura non mata, senón que é ao contrario. Dache a inmortalidade. Cando ti morras, aí vai estar a plaza. Que a súa estatua. Un prócer sempre loado. Jova! Cormariñán do ano. Sódelo todos, Cobi. Sobre todo do ano. Carme, un sol y sombra sin aire. Para mariñeiros nos, para mariñeiros. Geni, cariño,
Xa estou aquí. Como me volves a chamar, genio público. Como me volves a chamar. Bueno, perdón. Hola. Sí. Que coviñas? Pican... Esta semana tócalle a Ramiro Vigilante. É pa próxima a Ramiro do Cupón. É pa que veu, volve. É pa outra. Un momento, repita tú, es que Ramiro está aquí, está aquí na caixa. Justa, a morte asusta, para mariñeiro. Porque non podo escapar de onde non estou. Non, porque non podo escapar de onde non estou. Cóllelo. Non. Aquí non hai verán que nos leve o mar pra los... Eu díxeno, por se vos que dixerades, un aprendiz ten que estar en todo. Como é? Eu díxeno no caso de que vos que... Ah! Eu díxeno no caso de que vos quixerades. Para mariñeros nós.